Bo día a todos. Súmome os agradecementos dos meus compañeiros por ter a oportunidade de presentarvos este proxecto de telemedicina aplicada ao seguimento do paciente oncolóxico en representación de todo o servicio. Perdón. Vale. Comenzaremos con unha reflexión que hoxe en día creo que, independientemente de cal é a nosa especialidade, é irrefutable. O doente é o centro da asistencia sanitaria. O paciente oncolóxico e o oncólogo non é unha excepción. A vida é unha continua toma de decisións, tanto na saúde como na enfermedade. Debatímonos entre o tratamiento oncolóxico activo ou pasar a control de síntomas exclusivamente. O paciente oncolóxico quere permanecer na medida do posible no seu fogar, pero moitas veces ten que acceder a urxencias, a hospitalización. Quere manter a calidade de vida, a súa vida cotiá, pero sin perder a continuidade asistencial. Por outro lado, non pode nin debe permanecer afastado das novas tecnoloxías e da innovación. Os pacientes oncolóxicos, igual que o resto da población, ten unhas demandas, unhas necesidades e unhas preferencias. E nós, como sistema sanitario, como médicos, temos que dar solucións e respostas a esas demandas. A telemedicina probablemente xa estaba nas nosas vidas, pero nunha pequena cantidade. Coa pandemia do COVID veu para quedarse. En oncoloxía diseñamos dous proxectos, Oncolea e Onpalea. Oncolea adicarase o control sintomático de doentes dados de alta, de urxencias ou de hospitalización de oncoloxía. Onpalea dedicarase o control sintomático de doentes en tratamiento paliativo. Os obxectivos destes programas serán mellorar a calidade de vida e a calidade asistencial en primeiro lugar e, en segundo lugar, descender as visitas a urxencias e os ingresos dos pacientes, o que redundará nun menor custo para o sistema sanitario. Oncolea, como dixemos, doentes que son dados de alta de oncoloxía da nosa planta de hospitalización ou de urxencias nas 48 horas previas en situación estable, con un diagnóstico certeiro. Teñen que aceptar a inclusión no proxecto e dispoñer de capacidade tecnolóxica para leválo a cabo, que non é máis que ter un sistema, pois iPad, ordenador, teléfono móvil, para poder cumplementar o que se lle pida. O oncólogo inclúe o paciente durante 7 días. Ao cabo deses 7 días, ou dáselle alta por melloría ou ingresa se non está ben. Excepcionalmente, poderá prorrogarse outros 7 días máis. Como se controlan os doentes? Pois os facultativos de oncoloxía, co apoio de enfermería, de luns a vernes, de 8 a 3, revisarán as alertas do Telea. 2 días na semana faremos consulta telefónica con estes doentes, que serán os días que eles enchan os cuestionarios que se lle pida. As alertas amarelas respóndense en 24 horas e as vermellas no mesmo día nese horario que ven aí. Por tanto, resaltamos que Oncolea non sustitúe a asistencia urxente do doente, posto que, por as tardes, domingos e festivos, non podremos atendelos. Que información dará o doente? Pois o programa está previsto que poda ter biomedidas para tomar a diario estas que ven aquí. O paciente non ten por que encher todas esas medidas nin todas as veces. Isto é modificable. Temos un cuestionario xeral que o paciente cumplimenta 2 días por semana, a escala analóxica visual e unhos cuestionarios específicos asignados, tamén 2 días por semana, que veremos a continuación. As biomedidas, todos sabemos o que son, non vamos a afondar nesto, simplemente decir que ao paciente se lle dan instruccións de como se toman esas biomedidas, cal é o obxectivo control, pode ver cando ten un nivel patolóxico e indícaselle como queremos que o tome e cando. O cuestionario xeral, aquí vamos deternos brevemente, preguntaremoslle estas 5 cousas ao paciente. Desde a última vez que foi visto, recordamos que son doentes dados de alta nas 48 horas previas, si se encontran mellor, peor ou igual, de 0 a 10 como se sinten, si poden salir da casa ou si están encamados. Os cuestionarios específicos, este é o punto forte, digamos, deste programa de Oncolea, son os perfiles adaptados ao doente. Non preguntaremos o mismo a un paciente que, por exemplo, queremos controlar por metástasis cerebrais que por unha disnea. E con unhas breves preguntas que o propio paciente cumplimenta, si, non, non hai que facer nada máis, nos faremos un diagnóstico diferencial, por exemplo, dunha disnea pulmonar, cardíaca, un despistaxe inicial dun embolismo pulmonar, dunha descompensación ascítica, simplemente co que o paciente nos conteste a estas preguntas separadas por aparatos e sistemas. Onpalea dedicarase ao control domiciliario dos síntomas dos pacientes oncolóxicos en tratamento paliativo e, fundamentalmente, estes 4 subgrupos. Pacientes frágiles
pacientes con un mal control de síntomas, sea por toxicidade ou por os síntomas derivados do tumor, pacientes polimedicados, multiingresadores ou pacientes con caídas e mobilidade reducida. As alertas. Temos unhas alertas amarelas tamén que responderemos en 24 a 48 horas e as vermellas no día de luns a venres de 8 a 15 horas. Os cuestionarios xerales e específicos faránse tamén un ou dous días na semana, os mesmos días que chamaremos o doente, e a inclusión inicial será por 14 días. As biomedidas que temos disponibles son as mesmas, o que cambian son os cuestionarios, posto que cambia o perfil do doente. Hai moitos cuestionarios, pero fundamentalmente basanse nos efectos secundarios, nos hábitos intestinales, dolor, dolor neuropático e escalas adaptadas para doentes oncolóxicos. Para rematar, faremos unha última reflexión. A diferencia entre o que somos e o que queremos ser é o que facemos. E non somos ULA. Gracias.